Bueno, seguimos cos nosos topónimos. Estamos acompañados por Fernando Cabeza Quiros, un experto, señoras e señores, nos topónimos. ¿Tienes dónde es de? De Bembrive. Ahora yo pregunto, espera un minuto. Vale. Antes vamos a Osurado. A saber porque hai unha emoción importante. Hai moita tensión. E logo ven Paloma San Basilio, a Diviña. E sobre todo, os que queiran chamar agora mesmo, fagan un número de teléfono que temos xa para que vostede lle pregunten a Fernando Cabeza Quiles que quere decir o nome do seu pobo, da súa vila. El vai explicar. Hai chamada. Perdón, Xurado, no. Hai unha chamada precisamente. A ver, atención, boas noites. Hola. Era unha chamada, pero que se cortou. Cortouse. Comunícame. Veña, entón imos a ver que pasou cas parellas. O voceiro desta noite do Xurado, Enrique Penabaz. Contanos como fixeron as nosas parellas de Arteixo e máis de Chapela. Bueno, pues empezamos entonces cos de Arteixo, xa que foi a primeira parella que saliu ao escenario. Queremos dicirlles que vemos que é unha parella técnicamente moi boa, pero que tenen 45 segundos nos que queremos que nos demostren algo máis, que aproveiten os 45 segundos ao máximo, que non se ciñan a bailes da mesma zona ou puntos da mesma zona, porque sabemos que poden dar moitísimo máis. Repartir un poquinho mellor tamén o tempo, sobre todo na muiñeira. O que si lles agradecemos é o cambio de calzado, en contraste sobre todo Susana, que nos viña con tacos a semana pasada e hoxe xa apareceron con zocos. E polo demais a actuación pois moi limpia, os enlaces moi ben feitos, pero repito un poquinho, queremos un poquinho máis de intensidade. Que exixencia, que exixente ven hoxe o Xurado. Deron moito que falar os tacóns de Susana toda a semana, a mí me comentou moita xente. Foi precioso. Que bailaxe moi ben, que bueno, imos logo a seguinte parella, non? Sí, os chapeludos. Os chapeludos de Chapela, que xa son veteranos. Hoxe vímonos un poquinho máis relaxados que a semana pasada, que parecía que como se estuveran algo, non digo nerviosos, pero sí un poquinho, tiñan as cosas un poquinho máis verdes. A escolma de puntos que nos amosaron hoxe foi moi boa, os enlaces técnicamente tamén moi limpos. Dicirle a Isaac que esperamos, antes de que se acabe a súa actuación aquí, verlle con máis rebote. A Leti, pois, que teña cuidado sobre todo co postura nun dos brazos, que ás veces que queda un poquinho descolocado. Pero polo demais tamén unha actuación moi interesante. Moi ben. Quédanos algunha consideración sobre o agarrado. Moi ben, a ver como fixeron. Moi ben. Vamos a ver agarrado, Xurado. No agarrado, pois simplemente dicir que foron dous estilos bastante diferenciados. Moi original nos pareceu que nos presentaron os bailadores da telleira. Sin embargo, dos chapeludos máis verbeneiro, o cual estilos distintos para que o público que está aquí pues, que pase ben mirando tamén para eles. Moi ben. Logo o único que nos queda é saber a decisión final. A ver que pasa. Hai empate, hai desempate, que está a ver que pasa. A ver, veña. Ben, pois a decisión é que para a semana que ven queremos que volvan as dúas parellas outra vez. Calidade, Arteixo e Chapela. Temos cando menos tensión e calidade no baile garantida. Moi boas. Vai, oye, de onde es ti? Bembrive. Oye, Fernando Cabeza, que quere decir Bembrive? Ahora vamos ca tabla tamén do baile de baile, mentras nos contesta Fernando. Fernando, xa escoitaches a Galloso, Bembrive, a ver, de onde ven ese nome? Bembrive, en antigo tempo foi bene vivere, sitios onde se vivía ben. Pero cuidado, pode ser un topónimo propagandístico organizado polos poderosos para atraer xente hacia ali. Entonces, a mellor non pagarían tantos impostos. Entonces, bene vivere, lugar de ben vivir, podía facer referencia a vales de boa produción agrícola, pero con esta trampa. Sitios propagandísticos para que fora a xente a vivir para ali. Vale, moi ben, Fernando, estupendamente. Eu non me queixo. Vamos coa táboa clasificatoria neste momento do baile de baile. Para que a xente saiba nas casas como está a cousa. Con 5 puntos temos os armantes de Paio Saco, os golfiños de Ribeira e os caralludos de Sárdoma. Con 4 puntos os chapeludos, que volven a semana vindeira. 3 puntos os moinantes de Ourense. Con 3 puntos tamén as fanecas malinas. Con 2 puntos os trangalleiros de San Miguel. E tamén os bailadores da Telleira, que repiten a semana vindeira. Fantástico, señoras, señores.